Os feitos aconteceron nesta céntrica rúa de Ribeira durante a madrugada do domingo. A vítima resultou ferida de gravidade tras recibir varias coiteladas e un disparo. Segundo varias testemunhas presenciais, antes da agresión, os implicados protagonizaran unha pelexa na zona do Malecón, onde se celebraba unha festa con disco móvil. Horas máis tarde, un particular alertaba o 112 da presenza dun ferido na rúa Diego Delicado, en pleno casco urbano da cidade. Rápidamente se desplazaron ata o lugar os efectivos de emerxencias, que trasladaron a vítima ata o Hospital do Barbanza, onde posteriormente foi derivado ao Clínico de Santiago, para ser operado de urxencia, posto que presentaba varias feridas de coitelo e un disparo. Tras a intervención, o mozo de orixe marroquí de 27 anos permanece en coma na unidade de críticos e o seu estado é moi grave. Eu o conozco, chico, sí. Chico é unha chico boa persona. Non sei como pasou por iso. Son un pouco triste. No que respecta aos presuntos agresores, foron interceptados pola Policía Nacional en Tui, cando tentaban fuxir cara a Portugal. Hai tres detidos, todos eles dominicanos, dous deles como autores de agresión e un deles por encubrimento. Xa foron trasladados ata Ribeira, onde pasarán a disposición xudicial nas próximas horas. Este suceso vense sumar a unha longa lista de episodios violentos registrados na capital do Barbanza nos últimos meses, que non fan máis que incrementar a sensación de inseguridade entre a veciñanza. Aquí mete medo, xa. Aquí en todas partes, xa. Pero aquí mete medo. Un pouco de preocupación sí que tenemos, non? Xa, lo que está pasando, xa es que vienen gente de outros sitios ou tal, pero está sendo un problema ahora. Habrá que empezar a buscar medidas ya, antes de que la cosa vaya más. Droga, navallazos, pistolazos, olvídate. Moita inseguridade total e pouca policía. Moita, non se pode andar ao mellor ás 4 ou ás 5 da madrugada, non podes andar pola calle. Reclaman máis vixilancia para evitar que se repitan sucesos como este e unha maior dotación policial, posto que os efectivos son limitados e non poden atender a todo. A ver, que a policía tampouco pode estar en todo. Me imagino que un poquito máis de presencia de policía, pero tendrían que tener máis gente trabajando, porque se son poucos non poden estar en todos os sitios.